Con un sombreiro de pallas, un galego a Belén foi. Mentras adouraba o neno, comeulle o sombreiro boi. Deixade os pastores, deixade os pasar, que van cantar ore a Jesús no portal. Deixade os pastores, deixade os pasar, que van cantar ore a Jesús no portal. Con un sombreiro de palla, un galego a Belén foi. Mentras adoraba o neno, comeulle o sombreiro boi. Ola, moi boa tarde dende Galicia. Vémonos novamente. Vamos a revisar a ver quen está hoxe presente, porque tiñamos agora aquí todos unha cita, aquí ás 8 da tarde, hora galega, que eu sei que en América é un pouquiño máis cedo, en Europa tamén ca mesma hora. Vamos a ver quen está por aí. Mando saludos para Argentina, para Uruguai, tamén para Chile, para Brasil, Venezuela, tamén vexo por ali os de Venezuela, algún que está aí con máis calorciño, para Cuba, anda, os de Nueva York parece que teñen algo de fresquiño, que os vexo así algún con bufanda, aínda que sea na casa. México tamén, a ver, por Europa, non estou vendo nadie de Europa. Vamos a ver, así, xa vexo alguén de Suiza, de Alemania, do Reino Unido, tamén de Portugal. Bueno, creo que xa podemos estar casi todos. Moi ben, pois gracias a todos por estar esta tarde con nós, porque vamos vos a dar, creo que unha moi boa nova. Recordades que alá, polo mes de marzo, abril e maio, neste Galicia Aberta, nesta aula Galicia Aberta, tuvemos a oportunidade de compartir momentos moi bonitos con uns rapaces galegos que se chaman Polo Correo do Vento e que saben todas as historias de Galicia, coñécense todas as lendas de Galicia, conócense todos os recunchos e cada día nos foron contando e nos foron dibuixando. Vamos a poder velos novamente, vamos a poder telos con nós novamente a partir do próximo 25 de novembro, todos os mércores e todos os sábados vamos a poder estar con eles. Bueno, realmente eu quedar ahora mismo aquí con eles, pero aínda non os vexo, non sei se andan por aí. Carlos, estás por aí? Sí. Xa podo quitar aquí a máscara e te levarla. Hola, Carlos, que tal? Como estás? Hola, boa tarde, que tal? Moi boa tarde. Hola, pero vexote solo, pero non está Quique, porque era Carlos e Quique, pero non vexo a Quique. Vexo un señor aí tamén con barba e cunha guitarriña, pero que lle pasou a Quique? É que Quique está nestes momentos está de baixa, pero unha baixa moi feliz, porque acaba de ser pai. Entón, aproveitamos... Vale, agora entendo, porque me dicíos unha baixa que de enfermedade feliz, digo, quen está feliz por estar enfermo? Certo, pero non, é moi feliz. Vale. Alegramos por el. Un meniño, unha meniña que tuvo. Un meniño, Antón, chámase. Antón tamén. Moi bonito nome ese, moi bonito nome ese. Boa escolle. Moi bonito nome. Tocayo meu tamén. Bueno, é que quen é entonces este rapaz que nos acompaña hoxe? Claro, ao non estar Quique, pois temos que un pouco que suplir a súa ausencia, e que mellor co músico extraordinario Antón que é unha honra para min presentalo. Antón que, bueno, me a ler, porque é fantástico. Pois nada, un pouco hai que dicir, eu son un ukeleleiro, este instrumento, bueno, xa contaremos nos contos un pouco de onde ven, porque, bueno, é primo do cavaquiño portugués, xa se contará un pouco máis nos contos. Eu que vou facer, pois, é acompañar a Carlos, xa que non está aquí, que, pois, con algunha cantiga.
en galego, claro está, relacionado pois cos contos ou coas historias. Claro, e ademais no Nadal hai que cantar moito, para eso temos tamén as panxoliñas, non? Efectivamente. A panxoliña nos dedicarás neste Nadal, entón, Antón. Haberá que. Polo de pronto estamos aí con outras, bueno, unhas poemas de Manuel María, algunha cantiga propia, pero a panxoliña sempre se botou, como non? Non cho vamos a perdoar, ten que haber unha panxoliña. Polo Nadal ten que ser. Está clarísimo que sí. Moi ben, entonces, Carlos, tens que nos contar algo. A ver, de que vamos a falar desta época? Porque o ano que ven temos ano santo xacobeo, sabes? Cando todo o mundo ven desde todas as partes do mundo a Galicia. Claro. Algo nos contarás deso, ou non? E que nós somos uns apaixonados, o que máis Quique que non está, pero bueno, a historia é del, non? E temos un conto fermosísimo que se chama Protexendo o Camiño, que é un xeito de falar de protexer o noso patrimonio material e inmaterial. Quere dicir isto, protexer o propio camiño en sí e as xentes, non? Que coiden o camiño, non? É unha historia fermosísima tamén de historia de xornalismo e de escrita, é moi interesante. Algún guardián do camiño será, claro. Sí, claro. Un pouco, pois, non podo ler moito máis. O que si vou contar é como imos facer, porque a xente estará pensando mellor, bueno, non está aquí que quen conta, non? Pois vou contar eu e na mentres Antón canta vou facer o debuxo. Vai ser un formato un pouco novidoso e un pouco atendendo ao momento que estamos vivindo, non? Pero vamos, se estás dibuixando e bailando, non sei como van a salir esas rayas, non sei, sí, esos dibuxos se van a salir un pouco raros. Eso e de ritmo tranquilo, Antón, tens que dar ritmo tranquilo, porque se non, Carlos, vaise enganar a hora de pintar os riscos. Pero hai que pensar que o mellor mellora o trazo, porque... Así é. Moi ben. Bueno, así que vamos a falar do Camiño de Santiago, dísme que tamén vamos a falar de todos esos monumentos que temos por Galicia polo Camiño, o noso patrimonio tan querido dos Antergos, e de Nadal. Que nos vas a contar de Nadal? Claro, imos ir contando historias, sempre van ter pinceladiñas de Nadal, non? Pero achegándonos máis a esas datas, non? Caro 25, pois xa o contido dos contos vai ser plenamente de Nadal, non? E temos varias historias nosas, historias que tiran das lendas galegas e que teñen ese contido, pois, imos falar, por exemplo, do apalpador, non? Un frase tan galego, que vais ao día de Nadal para apalpar as barrigas dos nenos e das nenas, non? E despois deixa uns agasallos. Eu digo, Carlos, e por que non nos faz xa un exemplo, xa que estades os dous, aproveitamos e probamos con algo para que todos os pequeniños que nos están seguindo, mira que tal, temos xente de América, de Europa... Pois pareceme bárbaro, porque é un pouco mostrar o que imos facer. Entón, se queres, se Antón está listo... Tes afinado, Antón, tes afinado? Está listo todo. Está listo. Pois venga, vamos a ver. Veña, vamos cantar e debuxar. Veña, aí vamos, polo correo do vento. Que está contando conto mientras Carlos vai debuxando historias da nosa terra, historias que fan que aprenda sobre mulleres galegas que parecían esquecidas, sobre verdade e igualdade e tamén sobre xustiza. Deixando polo correo do vento, ando debuxando e aprendendo. Deixando polo correo do vento, ando debuxando e aprendendo. Deixando polo correo do vento,
pouco ando debuxando e aprendendo. E xa, con isto... Aí o tendes, o apalpador. Ese é o apalpador. Aí o tendes. E que fai? Pois mira, leva un agasallo en cada mano, porque el baixa das montañas e apalpa as barrigas dos nenos para ver se esa noite comeron ben e deixelles un agasalliño. Baixa o 25 de Nadal, o 25 de decembro e tamén o Día de Reis. É moi traballador. Vale, e os nenos teñen que comer ben, senón non lle deixa ningún agasallo, claro. Efectivamente, que teñen que comer ben. Ah, vale, por eso, e o Día de Reis creo que vamos a ter algunha sorpresa especial tamén para todos os nenos, verdade, Carlos? Tamén. Pois que interesante o apalpador, moi ben. Bueno, pois eu creo que xa todo o mundo sabe o que vai ocurrir, só nos queda recordar que non se despisten. A ver, eu vou a coller aquí un instrumento que nos axude. Temos aquí isto, todos os nenos saben o que é isto, non? Este é a bola do mundo. Vamos a ver onde estamos aquí, porque claro, estamos tan espallados os galegos por tantos rincóns, eu a ver, non sei se terei encontrado a tantos. Mira, a ver, Galicia está aquí nesta esquiniña, que difícil, que complicado. Pois recordade, a partir do día 25 de novembro, todos os mércores e todos os sábados, é así, Carlos? Sí, así, efectivamente. E así, aí estarán Carlos e Antón para falarnos de moitas historias do camiño, do patrimonio galego, sempre na nosa lingua, no galego, e, por suposto, contos de Nadal. Recordade, ás 8 da tarde aquí en España, ás 8 da tarde tamén en Francia, en Alemania, en Suiza, unha horiña menos no Reino Unido. Alá que se me caía un Papá Noel que tamén quere marcharse de paseo por aí adiante. E si vamos a América, tiramos a bola, nos Estados Unidos de América, sería ás 2 da tarde, igual que en Cuba, na Habana, onde fai frío e onde fai calor. En México sería a 1 da mediodía, pero tamén en Caracas, en Venezuela, xa vamos aquí, en Sudamérica, aquí estamos, en Venezuela. En Venezuela sería como é 1 hora máis que nos países anteriores. En Caracas sería ás 3 da tarde, recordade, ás 3 da tarde. Logo xa, na maioría dos países que están todos por aquí, en Argentina, en Brasil, tamén en Uruguai, en todos esos países sería ás 4 da tarde. Non vos esquezades. Mércoles e sábados, unha Navidad moi galega cos contos de Polo Correo do Vento. Moitísimas gracias, Carlos, moitísimas gracias, Antón. Aquí nos despedimos e que o disfrutemos. E vémonos e Feliz Nadal. Ella, igualmente. Hayamos visto con sentidiño. Hola, todos somos moi responsables na loita contra este virus. Non podemos baixar a garda. Protexámonos a nós mesmos e aos que nos rodean. A distancia de seguridade é chave para manter o virus baixo control. Basta con guardar 1,5 metros entre nós. Lava as mans a miúdo con auga e xabón durante alo menos 1 minuto. Evita tocar a faciana. Cobre a boca e o nariz, o cóbado ou esbirrar ou tusir. E se usas un pano de papel, lembra de botalo despois no lixo. Cando non poidas manter a distancia de seguridade, debes protexerte con máscara e tes que levalas sempre que vayas no transporte público. Lembra que se tes calquera síntoma, como a febre, tose ou dificultades para respirar, debes quedar na casa. Levounos moito traballo chegar ata aquí, co esforzo de todos. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia.